Xosé Lois Piñeiro resultou reelixido en primeira votación ao contar co respaldo maioritario da Asemblea. Charo Varela, actual concelleira de Facenda, será a súa número 2 e os outros dous edis con responsabilidades de goberno integrarán tamén a lista en postos de saída. A pesar do amplo consenso en torno aos nomes elixidos, a Asamblea prolongouse máis de 4 horas, posto que os estatutos establecen a votación individual de todos os membros. Hubo unha primeira votación na que eu xa quedei de primeiro. Normalmente se facía segunda, pero xa por, digamos, aclamación e por renuncia da persona que iba en segundo lugar, que era Charo Varela, ao cual lle agradezco moitísimo, porque me apoia totalmente, igual que eu apoio ela para que vaya de segunda, que vai de segunda, efectivamente, e, polo tanto, pois xa quedei nomeado como candidato. Pero a Asamblea manifestouse democráticamente, elegimos, decía antes, a verdade é que cada posto un por un, porque facemos unha votación home-muller, así hasta completar os 13 primeiros e primeiras, e aí a temos lista, non? A daremos a coñecer en breve, pero, bueno, quedou resolta esa cuestión para Nos Pobra. Nestes 3 meses que restan para as eleccións, a candidatura de Nos Pobra ten por diante un arduo traballo. O obxectivo é dar a coñecer os logros acadados a todo agora e os proxectos pendentes de executar que xa están encamiñados, pero non se poderán materializar na presente legislatura. Aquí a maio temos moito traballo, porque queremos que un dos problemas que tivemos durante estes 4 anos foi a falta de información que damos á ciudadanía. Tanto o traballo nos absorbe, non temos nin tempo para, a veces incluso para dar rolas de prensa presentando algún proxecto, e polo tanto temos que transmitir á ciudadanía todo o que hai, non? Hai moitas obras e actuacións que non vai a dar tempo a executar, pero que teñen que saber que esos cartos existen, están pendentes de licitarse para que se fagan obras como pois as gradas do campo de fútbol, o módulo de cuberto de atletismo, o polideportivo, os arranxos no polideportivo, e moitísimas, bueno, hai casi 500 ou 600.000 euros en saneamento. Bueno, hai moitísimas cousas que temos que darlle traslado á ciudadanía de que se van a facer nos próximos meses. Agarda mellorar os resultados de 2015, arrebatándolle a maioría ao PP para poder gobernar con maior comodidade.